Programa ofrecido por... Marta adquiere su nuevo coche en concesionario por 17.000 euros. Fin de la historia. Marta adquiere su nuevo coche en Marcos Landín por 7.500 euros. Decide salir a estrenarlo. Por el camino, recoge a un joven empresario en busca de socios capitalistas. Ve una oportunidad e invierte. Marta escribe su propia historia porque adquirió un coche al mejor precio y con todas las garantías de Marcos Landín, para que comprar un coche sea siempre el comienzo de la historia. En Perfilcrom dispomos dun amplo stock de pratos de ducha, mobles, griferías e accesorios para crear o teu baño. Modelos modernos, mamparas en perfil e pratos baixos para máis comodidade. Fabricamos a medida e garantimos repostos para todos os produtos. Se queres cambiar a bañeira ou reformar o teu baño, consúltanos. Perfilcrom, Grupo Distribunosa, todo o que necesitas pro teu baño. Que tal, festeiros, como están? Hoxe no de Festa en Festa na Sete Canal Rías Baixas viviremos unha das noites máis roqueiras que se recordan aquí na Pobra do Caramiñal e que a pique se está de comezar en riba dese escenario o festival Entre Bateas. Hoxe 3 bandas durante toda a noite darán o todo para vivir, como dicimos, o rock en estado puro e duro. Non se movan, arrancamos de Festa en Festa. Moi ben, é un festival que vale moito a pena, hai que vir ao Entre Bateas na Pobra do Caramiñal. É un placer estar aquí. É a primeira vez que estás, non? É o terceiro ano, van 4, eu viñen 3, e o estou pasando de maravilla como todos os anos. E que viva o Entre Bateas! Isto xa está en marcha, no? Entre Bateas da Pobra do Caramiñal. Estamos na zona dos camerinos. Entre tanto preparativo collemos a Richie, organizador. Que tal, Richie? Moi boas. Moi ben, que tal? Moi atareado, Moito, a verdad que moito. Sí. Sí, porque aparte este ano coincide o día do catamarán co primeiro día de concertos en terra, entonces estamos a tope. Ruta por catamarán e agora disfrutar da música rock puro duro, Eso é, sí. Oxe un pouquiño máis brando que mañán, pero bueno, pues temos unha oferta así máis de rock duro, con metal melódico e mañán xa bastante máis heavy. Sepan os telespectadores que o tempo acompaña, fai unha noitaza na Pobra do Caramiñal e de quenes vamos a poder disfrutar, Richie? Pois ahora mismo están tocando Grilo, unha banda de rock compostelana moi chula, despois teremos a Atomic Zeros, o Cabeza de Cartaz, que é Tundra, e por último a Phonic, unha banda viguesa de metal melódico. Falamos do Entre Bateas, canto tempo levade xa con este festival? Esta é a cuarta edición. A cuarta edición, e sempre respondendo ao público. Sí, quedaron un poquinho máis, Este ano ainda non o sabemos, e como non temos entrada, pois é difícil facer unha estimación a estas alturas, pero bueno, esperamos que guai. E aí temos o Concello da Pobra. Aí temos o apoio do Concello, senón seguiríamos facendo concertos na leira da miña avoa. Sí. Aí que empezou ali logo o festival? Sí. Aí empezou na leira da tua abuela? O Aduana Fest, ao principio, sí. Anda, mira. Temos unha casa, gracias a miña avoa, onde ensaiamos, tiñamos unha leira detrás e aí facíamos os primeiros concertos. E agora tivemos o apoio do Concello, empezamos a facerlo un poquinho máis grande. Sí, señor, pois algún día a casa da tua abuela terá unha homenaxe aquí, non? No Entre Bateas. Debería, a verdad que debería. O nacemento do festival. Tal cual, sí. Bueno, Richie, pois agora só queda disfrutar da xente, dos concertos e sobre todo da música rock puro e duro que vai a sonar durante toda a noite na Pobra do Caramiñal. Perfecto, pois moitas gracias por vir.
Pois este festival, o Entre Bateas, conta tamén cun punto lila. Eu xa teño aquí o meu pin que di non e non. Eva, bo, que tal? Moi boas. Moi boas. E como está transcurrindo o festival? De momento, sen incidencias, esperamos que siga así toda a noite. Bueno, ao final isto tamén é un elemento disuasorio de se ven un punto lila, evita tamén que igual algunha xente poida ter algún comportamento machista. Bueno, temos pins que eu xa teño aquí o meu, temos tamén mochilas que repartides, tendes folletos informativos, un poquinho tamén é concienciar a xente, non, Eva? Sí. A ver, dende as posibilidades que temos dende aquí, pois sí, tamén é unha das funcións. Ao final é algo máis educativo, o tema de concienciación que se nos escapa das nosas mans, e aquí queremos máis ben ser un punto de apoio ou de axuda para calquera persona que o necesite. Pero sí, ojalá tamén que sexa algo concienciativo para a xente. E que haxa máis puntos lilas, non? Durante as vindeiras edicións. Sí, por suposto. Isto comezou tamén xa nas festas anteriores no Pobo. Falouse de tratar de continuar estar en diferentes festas cando hai aquí, cando haxa bastante xente, para que sempre a muller teña algún punto de apoio, pero sí. Bueno, pois Eva, que vaya moi ben, boa noite, a disfrutar dos concertos, e nos quedamos neste punto lila instalado no Entre Bateas con estas voluntarias. Pois nada, viñemos a ver a Tundra, basicamente. Bueno, vimos de varios sitios. Vimos a disfrutar deste festival. Estos son moi bons, por certo. Sí, moito. Están moi ben os grupos. Este ano son bons. Mellores que outros anos. É a primeira vez que ves aquí? Estive o ano pasado tamén. Este ano un pouco peor o tempo, nótase, pero realmente hai moito ambiente igual, entón moi ben. ¡Que viva o Entre Bateas! Moita xente hoxe no Entre Bateas, de onde vimos? Vimos de Vigo. De Vigo. Mesmo. De Vigo a propósito para ver o Entre Bateas. Sí, venimos só para ver os grupos que veñen aquí, nada máis. Por algún grupo en especial ou...? Tundra e Afonic tamén. Aí, para unha vez que teñen un pouco de representación por esta zona, pois hai que aproveitar. Gústavos, non? Sí. Sodes aficionados ao rock? Sí, eu polo menos un pouquiño sí que son. Tocas nalgún grupo? Non toco, eu escoito moita música, moito rock e moito metal. Que veña todo o mundo, veña. Bateas, veña, todo o mundo para aquí. Claro. Hai moita festa e temos que refrescarnos, non? Siempre, siempre, es verano. Aquí hai de todo, non? No Entre Bateas. Sí, siempre. Aquí de todo, puedes encontrar gente mayor, gente joven, de todo, familias. Hoxe toca traballar, non? Mentras un disfrutan, outros traballan. Sí. É lei de vida, é lei de vida. Ya me tocará disfrutar a mí. Eres daqui da Pobra? No. É o primeiro ano que estás no festival? Segundo. Está ben, trabajando. Está ben, non? Está bien, está muy bien, es divertido. Pois a seguir pasando ben, vale? Gracias. Bueno, e quen veña a este Entre Bateas sepa que tamén hai disponibles camisetas CDs. Amanda, que tal? Moi boas. Moi boas noites. Unha chea de cousas, non? Mogollón de cousas. Contame un poquinho, a ver, que nos encontramos aquí? A ver, normalmente nós facemos camisetas do noso propio festival, cada ano facemos unha, pero despois as bandas tamén traen as súas propias. Bueno, como podedes ver, ahora mesmo temos de todas as bandas que tocan hoxe. Bueno, a venta vai bastante ben, a xente se anima moito a ver o concierto primeiro, despois compra a camiseta se lle gustou, imagino que... Temos tamén CDs, temos gorras... Sí, bolsos, sí, chapas, pegatinas e así. Ides a estar toda a noite? Toda a noite? Sí, toda a noite. Sí, traballando moi duro, a verdad. Duramente, Moi para dura. que todo salga guai. Sí. O sea, que todos os anos aquí como un clavo, Sí, eso é, sí.
traballando moito para que sexa posible facer este tipo de eventos. Bueno, a organización supoño que tamén terá un momentiño, non? Para escaparse, para disfrutar do concerto. Sí, somos todos os amigos e somos voluntarios e sempre axudámonos uns aos outros. Non todo vai a ser vender e traballar, Eso é, sí, tamén temos que descansar porque senón as cabezas tolean. Durante o programa imos saber que este Entre Bateas naceu, se non entendo mal, na casa da avoa do membro da organización. Eso mismo, naceu aquí na casa, nunha casa que tiña a avoa de Richie, o que ahora mismo foi o que botou para diante para facer toda esta historia. Nós botamos unha man, pois saleu aí nunha casa que tiña a avoa, e empezamos desde cero con grupos locais daqui da zona, hasta que quixemos dar un paso máis para diante e ir crecendo un poquinho máis. Da casa da abuela ao centro da Pobra do Caramiñal. Ao centro da Pobra do Caramiñal, que bueno, hai escasos metros daqui a ali, pero cun par de huevos quixemos ir máis para diante e traer grupos que nunca imaginaríamos que íbamos a traer. E para diante, cambiar de nivel, Sí, poquinho a pouco. Cada ano iremos intentar ir a mellor. Sí. Ainda que este ano foi un poquinho máis, baixou un pouquiño, pero para o ano intentaremos que vaya máis. Como te chamas ti? Raúl. Raúl veu con nós no catamarán que nos levou durante toda a tarde pola Ría da Arousa, un viaxiño de 3 horas longas, Sí, estuvo ben. Había un poquinho de néboa, pero estábase ben. E gustouche, sí? Home, claro, me gustou, non me gustar. Mexillóns, empanada, tivemos música en directo. Tortilla, pizza, música en directo. Non había moita xente, pero estuvo ben, pasámoslo moi ben, estuvo genial, a verdade. Mira, Raúl, como se suele decir, unha imaxe vale máis que 1000 palabras, ímolo ver, vale? Vale. Veña, dalle paso tío vídeo. Paso o vídeo. Pasa o vídeo. Imos a ver as imaxes, paso o vídeo.
Colabora Concello da Pobra do Caramiñal. Hola, soy David de Jorge y os quiero contar que con las conservas de Bonito del Norte y los congelados de Atún Campos vais a disfrutar de un sabor insuperable y una calidad superior en vuestras mesas. Con todos los valores nutricionales del pescado azul, los productos Campos te van a ayudar a triunfar con infinidad de recetas muy fáciles de preparar y para toda la familia. Conservas y congelados Campos, los comodines de la cocina. Pois así de duro está pegando este Entre Bateas na Pobra do Caramiñal e así foi o noso percorrido pola Ría de Arousa nese catamarán. Imos a seguir nos concertos. Pois deron un espectáculo impresionante. Grilo, Grupo Compostelá, que hoxe chega a este festival na Pobra. Miguel, que tal? Moi boas. Moi boas tardes, noites. Fai falta refrescarse despois dunha actuación así. Fai falta porque como en casi todas as actuacións dámoslo todo. E como foi o concerto? Como foi? Pois moi ben, a xente moi animada e nós disfrutando arriba, pois como todas as veces que subimos un escenario, o 120%. Eu cando vexo os cantantes actuar, digo eu, vale, están traballando, están sudando, pero cando vexo baterías como a ti, digo, ten que estar sudando a gota gorda, Bueno, a verdade é que casi faría falta ir ao gimnasio para entrenar un pouco o tema de mallar na batería, pero bueno, ben, lévase ben. Con un pouquiño de ensayo a semana, unhas oriñas, aguántase. Temos por aquí a Alberte, moi boas, Alberte, que tal? Moi boas, ben. E como foi o concerto na Pobra? Ben, a verdade é que, ben, agora xa un pouco cansos, pero a verdade é que nós estamos moi contentos de abrir esta cuarta edición do Entre Bateas, de que nos chamaran. Pechamos así un pouco o mes de agosto, despois dun verán, que foi o noso primeiro verán tocando, no que a verdade estamos moi contentos coa acollida do público. É a primeira vez que estades aquí neste Entre Bateas? Sí, é a primeira vez, sí. E a verdade é que a experiencia, bueno, o equipo é un equipo grande, non? Hai boas condicións técnicas e foi para nós un bo concerto. E a xente respondendo dando todo, Sí, para ser o primeiro grupo, é dicir, para abrir, pois había xente e, bueno, que salimos contentos. Sí. ¿No? O sea, que esta experiencia pode se repetir nun futuro, non? Miguel, de vir outra vez aquí á Pobra? Oxalá, nos encantados de volver aquí a repetir aquí en calquer festival, vaya, a verdade é que sempre é unha pasada tocar no festival porque, bueno, como di Adri, neste concreto, pois, equipo técnico, pois, bueno, excepcional e, home, sempre tes asegurada, pois, unha cantidade de xente, entón, pois, é subir arriba, deixarte levar e disfrutar. E despois da Pobra, temos programada así algunha fechiña máis por aquí pola zona ou...? Pois por aquí pola zona, a verdade é que non imos tocar máis, temos unha data en Viveiro, o día 13 de setembro, se non me equivoco, en Celeiro, e logo, pois, imos a entrar a estudio para gravar o que vai ser o noso primeiro EP, o noso primeiro disco, e, bueno, pois, deixaremos de tocar en directo para centrarnos en sacar novo material. Bueno, pois aquí quedamos con estes chavales composteláns, eles son Grilo, que hoxe estiveron no Entre Bateas. Bueno, un saúdo a toda a xente, a todo o público de Festa en Festa, dentro do festival Entre Bateas. Vamos a grindar polo Entre Bateas, a Ría de Arousa e por Grilo, por suposto. Ata sempre. Hasta logo. Vimos aquí de Ribeira e vimos conocer o concierto este, a ver que tal. Moi ben, pasando ben. A mí gustame este, Safonic, estamos esperando tamén a Tundra. Eso, é a primeira vez que vimos, pero bueno, digo yo a todo o mundo que veña Entre Bateas, pero 100% ou 1000 por 1000. E como estamos pasando? De puta madre. Máis claro imposible, Sí, é así o rollo, tío. De onde ves ti, de onde ves? Do Porriño. Do Porriño? Do Porriño. O sea, que ven xente a Porra do Caramiñal. Hombre, claro, es que tal vez sea
un dos mellores festivales gratuitos que hai na Galicia, tío. Sí? Dos mellores. Inda que sí, vos animo a que veñades o día 27 de setembro o Porriño o Montando Cristo Festival. E despois da cuña publicitaria, ahora pregunto cheu, como está pasando na Pobra? De puta madre, te digo, o sea, a ver, levamos vindo as últimas 3 edicións, a segunda, terceira e cuarta, e bueno, somos deste rollito, rock and roll, metal, vale? Encanta nos vir aquí, gusta moito a zona toda a Ría de Arousa, sabes, un rollo que nos gusta moito. Tes algún grupo favorito? Desde, bueno, os primeiros nos coñecía Grilo, Atomic Zero, sonábame, despois Tundra, Afonic, bueno, Afonic. Espera, porque saca a camiseta. ¡Os putos Afonic! E nada, e mañá pues están Strayback, que me lembre, Coma é guai, nada, tío. Pois a pasalo moi ben, vale? Moi ben, saludos. Muy bien. La verdad que a música encántame, un tipo de estos festivais son o mellor que se pode facer pola cultura en Galiza. Tedes que vir porque aparte de ser grupazos, é gratuito e con acampada libre, o sea, teno todo. Eu son de Betanzos, ese con cara de trastornado tamén, eles dous tamén, somos 4 de Betanzos, e aquí vimos a Pobra a pasalo de puta madre, joder. En Betanzos isto non hai, non? Betanzos é unha puta merda, non fai nada desto. Moito panorama, moito parir de noia, pero isto non fai nada. Alcaldesa de Betanzos, por favor, aprende, joder, me cago en Dios. María Barral, espabila, hostia, quero montar nada desto en Betanzos. E así andamos. Moi ben, pareceme un acerto que haga eventos desta magnitude, con ese grupazos, saindo un pouco do que da verbena, e que ojalá que máis pueblos e asociacións se unan para que isto siga adiante. Pois fenomenal, a verdad que estáse moi ben, o sitio é increíble porque a Pobra é un sitio maravilloso, as bandas ao festival vai crecendo ano tras ano e a verdad que ten unha programación moi interesante. Eu veño con amigos, teño familia aquí e veño especialmente por Tundra, a ver a Tundra. La primera vez que estamos en el festival y muy bien, la verdad. Pero bueno, ya te digo, llevamos muy poquito, acabamos de llegar para ver el siguiente grupo especialmente y Tundra. Bueno, un grupo que me gusta bastante, lo que escuché, los vi en Madrid este verano pasado y bueno, me han gustado bastante en directo, por lo cual venimos para repetir. Eu son de Moraña, pero traio a esta xente toda de Vigo e tal, porque, home, a min gustame Tundra, é o que me... é así máis psicodélico, máis tal, a min molame Tundra. E o resto, pois, non os coñezo moito tampouco, pero, bueno, aquí vimos. Depende da ocasión. Depende da ocasión. A min gustame a música, iso sí.
Pois festeiros e festeiras, eu de verdad, tanto que non estou acostumbrado a escoitar moito rock e claro, ao vir un festival deste tipo pois acabo derrotado. Acabaron os concertos e con eles termina tamén esta edición de Festa en Festa. E vostedes xa saben que se queren que vayamos a gravar a súa festa, só teñen que chamar o número de teléfono que aparece en pantalla, 986 710 741, ou se prefiren envían un correo electrónico ao enderezo de festanfesta@canalriasbaixas.com. Vémonos na seguinte e que sexan moi felices. Programa ofrecido por... Hombre, non era sin tempo. Pasade. Ya verán que artista do de Rías Baixas. Pillástesme de sorpresa facendo uns selfies para os meus follower. E mirados de Rías Baixas, que cociña me puxeron. Ábrete, mi amor. E mirade que baño me puxeron. Ai, Rías Baixas cambiou a vida e o grifo por unha mangueira. Trae para cá. Esta, mi amor. Esta non, a outra. Arriba. En Driver estamos tan seguros de nuestros puntos de control y capacidad de trabajo que hemos decidido someternos a una prueba de confianza ciega. Y es que en Driver nos tomamos muy en serio el mantenimiento de tu vehículo con los sistemas de control más avanzados del mercado. Driver, somos exigentes porque tu seguridad lo merece. Para que alcanzar tus metas sea más sencillo, Deporte Rodas se mueve contigo. Ven a descubrir nuestro catálogo y lo último en bicicletas eléctricas. Ya seas un profesional, amateur o la señora Lola. ¡Sácate de diante, rapaz! Habráse visto. Seas el ciclista que seas, Deporte Rodas está contigo. Déjate asesorar en tu próxima compra y ven a visitarnos en Avenida de Cambados La García. Deporte Rodas. Conquista tus metas, sean las que sean.